Bueno, a mí tamén me gustaría que fora menos as privatizacións, pero, desgraciadamente, isto é cousa súa. Este é o seu mosto, señora conselleira. E vostede, xa lle temos dito máis veces, non pode vir aquí a presumir do orzamento sanitario cando de a chegada do Partido Popular ao Goberno temos un 10% menos de orzamento sanitario. E a maioría dese orzamento se vai nas súas privatizacións en contratos con empresas privadas, que a vostede lle parecen fabulosos, lle parecen fantásticos. Pero desgraciadamente aquí non contestou, non dixo os motivos polos cales se fan esas privatizacións. Onde están eses estudios que di que ten vostede, onde se indica que é máis eficiente estes servicios dentro do privado que dentro do público? Onde están? Porque levamos ano e medio neste Parlamento e non nos buscaron ningún. E mire que levamos preguntado por privatizacións, e mire que levamos debatido, pero non os hai porque non os teñen. Non o fan por unha cuestión de eficiencia, o fan por unha cuestión ideolóxica. Mire, dixo unha serie de cousas que iba a facer a empresa de esterilización que collera o servizo, pero que eso xa se fai agora dentro do público. Ou está dicindo que a calidade dos nosos servizos de esterilización non é boa. Ou está vostede dicindo aquí que non se fai o traballo que se ten que facer. Porque si é así, é moi grave, señora conselleira. E si non é así, cal é o motivo desa privatización? E di vostede que o control o vai a facer preventiva, pero non respondeu a pregunta de que vai a pasar con eses profesionais, señora conselleira. Que vai a pasar con os profesionais que agora mesmo traballan en esterilización? Que vai a pasar con aquelas e aqueles que teñen a súa praza nese servizo? Os van a mover de servizo? Claro, é que efectivamente estarían vostedes ademais conculcando dereitos en materia laboral. Referente ao laboratorio, señora conselleira, claro, como se nos vai ocurrir investir no público para que esas probas se podan facer nun hospital público? Claro, é que no CHUS ou no CHUBI non temos profesionais con suficientes coñecementos ou suficientes instalacións, non? Isto que pensa vostede? Evidentemente, a mí me parece vergonzoso que vostedes, por a calada, saquen este concurso que, por certo, de 2012, a pesar de que se dedican agora, e cus prezos de 2010. Xa nos explicará a que se deben eses prezos. E prégolle, por favor, que non intoxique a opinión pública. Porque, mire, por moito que minta aquí, non vai a terme razón. Sempre din que os equipos de calquer cousa nunca foron fabricados polo Servizo Galego de Saúde. Pero non é ese o motivo polo que le interpelamos, señora conselleira. Sabe ben. O diálogo competitivo que vostedes sacaron non comporta a compra dos equipos. Son mentes que se podía facer porque xa estaban a facer. Eu non lle pido que sepa vostede de enseñería. Son mentes que sepa levar unha consellería. Compete a xestión, o mantemento e a propia formación dos profesionais. Privatizan vostedes o servicio completo. Completo, señora conselleira. Polo tanto, non veña aquí a intoxicar a opinión pública nin a mentir. E, señora conselleira, como se lle chama a ceder as nosas historias clínicas a unha empresa privada? Non se chama privatización. Que unha empresa teña dereito aos nosos datos privados sanitarios que ninguén lle deu consentemento para que foran cedidos, non se chama privatización, señora conselleira. O debatimos esta mañá, pero a vostede non lle interesaba porque non estaba aquí no pleno. Que unha multinacional, que unha empresa, bueno, das características da que ten as nosas historias clínicas, teña acceso, cando demais agora este participada por un fondo de capital risco, a vostede debe parecer supernormal. Supernormal, absolutamente normal. Señora conselleira, non respostou que está pasando e por que están a realizar as privatizacións na xestión e no mantemento da maioría dos centros hospitalarios do Servizo Galego de Saúde. Privatizacións millonarias, señora conselleira, é unha auténtica vergoña. As empresas que lles están concedendo son empresas explotadoras, expoliadoras. Vostede debía ter a capacidade de xestionar dende o público o que os cidadáns lle poñen nas súas mans. Di vostede que non rayamos o absurdo, pero, señora conselleira, vostede non só raya, sino que sobrepasa a incompetencia. Bien, bien.